Pois moi bo día a todos, aquí seguimos neste foro e agora tócanos repasar un pouco como vai os pasos que quedan para chegar a ese fin definitivo que todos desexamos sexa exitoso, a Ribeira Sacra sexa Patrimonio da Humanidade en xullo de 2026. Antes houve que facer unha parada, reformular a candidatura, agora parece que vai ben encamiñada, pero deses pasos finais que quedan do que vamos a falar os próximos minutos con o director xeral de Patrimonio que nos acompaña nesta mesa, Manuel María Chaín Fuentes. Bo día, benvido. Mario, que pasa de moderador a ponente, Mario Crescente, que coñece moi a fondo esta candidatura porque nela leva traballando dende 2017. A él tocoulle tamén facer esa reformulación e igual non estaría mal empezar repasando eso. Por que houve que reformular esta candidatura? Por que se decidiu nun momento determinado parar co que tiñamos ata entón? Ben, a candidatura chega a un momento parexo que estamos a vivir agora, no que se produce o informe dun dos órganos consultivos, neste caso de ICOMOS, de non inscripción. Os informes poden ser de inscripción, non inscripción, poden ser de repensar a candidatura ou pode ser de aplazala máis adiante, hai catro opcións. Ese informe de ICOMOS nese momento dice non inscripción. Hai que lembrar ademais que prodúcese nun momento en pleno COVID no que se xuntan de facto dous comités do Patrimonio Mundial que deberían estar separados e prodúcense ao mesmo tempo. Nese comité iba outra candidatura do ano anterior de Madrid, Paisaje de la Luz, e a nosa que sería do segundo ano. O Goberno de Estado, en conversas coa Xunta de Galicia e con o noso embaixador na UNESCO, o señor Perelló, nese momento, pensaron que, dada a situación de que confluíran as dous comités en un ano, que o informe de Madrid tamén tiña que ser defendido ou superado porque non era de todo positivo que se quería, e que o noso informe era un informe de non inscripción, entre, como digo, o Estado, que é quen nos representa, e o embaixador é quen asiste a ese comité, e a Xunta de Galicia, o consellero Román nese momento, deciden retirar a candidatura e reformulala. O porqué ese informe de no de ICOMOS daría para contar. Hai unha parte clara que mellor nos non sabemos expresar ben ou contar ben todos os atributos e os valores extraordinarios universais, xa o digo desde o principio, pero tamén hai que decir que ese informe de ICOMOS se basaba en datos erróneos, porque tomaba datos de outro informe da Unión Internacional de Conservación de Natureza que achacaba ao noso territorio feitos, factos que non existen ou que non son así. Unha serie de detalles que non vamos hoxe a comentar, pero eses procesos son difíciles de revolver ou de volver cara atrás, e por eso se toma a decisión de dar a candidatura. Hai que lembrar tamén que, aínda que se produxo esa decisión, acabamos de asistir a un reciente comité en París no que expedientes con un no de ICOMOS son finalmente escritos. Entonces, isto é para que a xente entenda que isto é, como decía Manuel ao principio, un proceso moi complexo. Hai que volver a lembrar que quen deciden son as 21 embaixadoras e embaixadores dos estados que nese momento están no comité. Neste momento será en xullo do ano 26 en Busan, en Corea. Non podíamos ir máis lonxe, penso que era difícil, non sei, Nova Zelandia estaría máis lonxe. E estes 21 embaixadoras e embaixadoras toman a decisión. É importante lembralo, por isto que acabo de decir. En calquera caso, nos traballamos, e a Xunta traballa e o Estado, para ter o mellor informe posible de ICOMOS, e para eso todos estes procesos últimos que vimos de comentar. Como tiñamos un informe de non inscripción, os pasos seguintes foi unha serie de análisis internos, con expertos locais, repensar a candidatura, pero un moi importante foi ter unha reunión o Estado Central, Ministerio de Cultura, Dirección Xeral de Belas Artes, a Consellería de Cultura e a Dirección Xeral de Patrimonio, para falar con ICOMOS e decir, señores, chegamos hasta aquí, que temos que facer para cambiar. A idea máis clara que saliu daquela reunión é que o presentábamos unha nova candidatura ou coa mesma candidatura, aínda cos erros dos informes, aínda cos misunderstandings que había, que non nos garantirán que fora adiante. Entonces, por eso a idea de reformular e repensar a nova candidatura. O fío conductor eran os bosteiros, neste caso é a paisaxe da auga. Por que se buscou esa fórmula ou esa paisaxe da auga? Por que non outro tema? En base a que se elixiu a paisaxe da auga? O patrimonio mundial, todo patrimonio cultural, é un tema de presente.
Non é nada que este mirando atrás, non é nada que este parado no tempo. A paisaxe cultural que pretendemos declarar, a paisaxe cultural, é a que temos hoxe. É probablemente un das eivas que tiña a candidatura anterior e que había un excesivo exercicio de mirar a cara atrás intentando xustificar un patrimonio que tiñamos hoxe. En esa mirada cara atrás estaba o eremitismo, estaban os primeiros mosteiros e estaban os grandes mosteiros. O eremitismo, os primeiro monacato, os grandes mosteiros, sin dúbida ninguna teñen un papel protagonista ineludible na configuración da paisaxe. Pero non é máis valioso, non é máis excepcional o valor da Ribeira Sacra por esos mosteiros. O é por como é hoxe a Ribeira Sacra. Entón, tiñamos que buscar, e atopámoslo na auga, un fío condutor que desde a orixen da Ribeira Sacra, de cando se empezan os primeiros eremitas a emplazar en un territorio para eles deserto, o sea, no que non vive ninguén, que eles buscan unha situación determinada e a partir de aí siguen evolucionando ao longo do tempo, aprendendo a moita xente que é imprescindible que se traslade a este lugar para que esos mosteiros, logo, cando crezcan, sean viables, pois aprendendo a xente a torturar a terra, aprendendo a xente a facer socalcos, aprendendo a xente a plantar viñedos, pois en ese percorrido un elemento que está continuo na paisaxe da Ribeira Sacra, sin dúbida, é probable que en moitas paisaxes, pero sin dúbida, é a auga, como un elemento estruturador da forma de ocupar un territorio. As paisaxes que están vinculadas ou relacionadas coa auga que hai ahora mesmo no patrimonio mundial non utilizan a auga como un elemento de arquitectura dese paisaxe, sino como un elemento de beleza dese paisaxe. Podemos pensar nos xardíns magníficos de Aranjuez ou nos xardíns dos pazos franceses, en donde se construye unha paisaxe artificial, unha natureza artificial, no que a auga cobra máis protagonismo porque hai unhas fontes magníficas construídas por Bernini ou por calquer outro escultor. O que estrutura a paisaxe da Ribeira Sacra é o coñecemento, a forma de entender como a auga, de alguna forma, poñendo dificultades e de outra facilitando a vida, ordena a forma de ocupar un territorio, a forma de construílo, a forma de utilizalo, e iso xenera unha paisaxe determinada. Unha paisaxe que nós pensamos que ten valor universal excepcional, co cual é patrimonio mundial, porque ser patrimonio mundial non significa máis que a humanidade entenda que hai algo que ten un valor cultural excepcional e que o que nos permite a auga é de explicar, de desenvolver ese percorrido. A auga está presente desde o principio e sigue estando presente hoxe. En ese percorrido hai moitísimas atributos que teñen que ver coa auga. Pois podíamos explicar como se sitúan os núcleos de población, podemos explicar por que uns determinados camiños son dunha determinada forma, por que uns camiños teñen uns pavimentos ou unha forma de construirse con pedras, que tal, que nos parecen incómodos para andar hoxe, porque son imprescindibles para evitar as fortes escorrentías, para evitar que a auga, cando baixe nas choivas fortes que pode haber en outono ou en inverno, pois leve por diante os socalcos, que non é máis que un territorio construído artificial, pois está presente en uns artefactos que son tamén imprescindibles para a vida humana. Se hai xente, necesita comer, normalmente comer na nosa cultura, na cultura occidental, na cultura galega, pois o pan é un material imprescindible. O pan de trigo que comemos hoxe, pero foi o pan de centeo, foron incluso as fariñas que se facían en outras épocas, pois antes de que contáramos os produtos, pois incluso con landras de carballo. Os muiños son moi importantes na facilidade, na posibilidade de que a vida sea viable. Esos muiños representan unha forma, que é outra parte, un atributo importante, outra forma de xenerar enerxía, unha forza motriz que é imprescindible tamén para que o home pois avance, consiga unhas formas de vida mellor. Desde a Idade Media
hasta prácticamente a metade do século XX. E aí atopamos unha línea de moi fácil conexión coas novas fontes de enerxía, as enerxías eléctricas, as enerxías que hoxe chamamos renovables, as enerxías que aparentemente nos van permitir salvar este planeta, pois na enerxía hidráulica, que non ven a ser máis que a evolución de un concepto que desde a Idade Media viña se desenvolvendo. Daí atopar ou escoller a auga como un elemento integrador de toda esta paisaxe. Hai quen pensa que nesa paisaxe da auga sobran os encoros. Un pouco vostede, Chain, acaba de comentar un pouco como se explica a presenza deles aquí no territorio. Esa pode ser unha deficiencia que presente a candidatura cara ao futuro, cara ao resto das candidaturas? Nós pensamos que non debe ser un elemento negativo. Lóxicamente, en unha lectura, por exemplo, da candidatura anterior, donde pois de alguna forma non negábamos que houbera encoros, pois non se pode negar, pero non se utilizaban ou non se facía fincapé na súa presenza. Visto así, os encoros o que poden ter de parte negativa é que hai unha parte do territorio, unha parte do que foi a paisaxe, que está debaixo dos encoros. Pero está debaixo dos encoros desde os anos 50. E o que estamos pretendendo non é declarar a paisaxe cultural que había no 1900, nin a que había no século VI ou na que había no século XII, cando o románico está en esplendor, ou no século XVIII, cando os mosteiros barrocos son as grandes artefactos que vemos hoxe. Estamos pretendendo declarar, porque non se pode facer outra cousa que a paisaxe que temos no século XXI, no ano 2025. E a paisaxe que temos no século XXI, no ano 2025, hai unha parte moi pequena, menos do 5% dese territorio que está debaixo, que é unha lámina de auga. E debaixo da lámina de auga, pois hai restos da antiga paisaxe que podemos estudala, que podemos coñecela, que podemos explicala, que nos pode axudar a entender por que a paisaxe de hoxe é como é, pero que non é a que estamos declarando, que estamos declarando de hoxe. E, ao mesmo tempo, aproveitar a enerxía hidráulica como un gran hándicap que ten, que anega, oculta, bota fora do seu territorio a moitas poblacións. Temos non está dentro do que é Vic, pero está dentro da Ribeira Sacra, por exemplo, o Porto Marín, un feito traumático, de obrigar a unha población inteira a abandonar o seu lugar, pero esos feitos que non se poden negar, que hai que estudalos, hai que explicalos, pero ao mesmo tempo hai unha gran parte de ventaxa que son reservas de enerxía, son fontes de enerxía inagotables, son fontes de enerxía renovables, son fontes de enerxía que son compatibles coa permanencia do planeta. E se queremos seguir vivindo no planeta máis ou menos como chegamos a vivir hasta ahora, pois necesitamos enerxía. Pois nós temos a enerxía pois xa na Ribeira Sacra, Galicia ten esa fonte de enerxía e o que parece absurdo é renunciar a ela. O que pretende a candidatura é facer un elemento de unión, un hilván que ven desde a primeira Idade Media, desde os primeiros eremitas que empezaron dunha forma moi precaria a sentarse onde había auga, porque senón non podían vivir, a explicar que ahora temos fontes de enerxía que non só nos van permitir vivir na Ribeira Sacra, hai que pretender e procurar, e non se debe evitar intentar vivir mellor a conta das enerxías, pois iso supón cobrar impostos, pedir que se devolva parte dos danos feitos de alguna outra maneira, unhas ventaxas, pero ao mesmo tempo estamos ofrecendo á humanidade a posibilidade de que a vida como a coñecemos sea viable. Preguntaba iso porque, bueno, cando se comentou o cambio, se fixo o fincapé do paisaxe da auga, había xente que pensaba e que comentou no seu momento que podía ser unha debilidade. Creo que perfectamente deu resposta a vostede a esa pregunta, así que me gustaría tamén ver un pouco cales son as fortalezas, Mario, que leva traballando hai tempo nesta candidatura, cales son as fortalezas que temos? Bueno, as fortalezas a principal é a Ribeira Sacra en si mesma, non? Hai que volver a lembrar, como decía Manuel, que nos estamos a presentar un paisaxe cultural evolutivo e vivo. Paisaxe cultural que xa tomou a decisión per se de, usando os mecanismos xurídicos a seu dispor,
facer unha declaración aprobada nos órganos que nos representan para proteger esa paisaxe. E vou tamén lembrar que non todos os paisaxes culturais que se presentan á lista do Patrimonio Mundial toman esta decisión. Hai outros casos que se presentan con declaracións de intencións ou con boas prácticas, pero a decisión que toma a Xunta de Galicia, e, polo tanto, o Estado español, de preservar este paisaxe, que seguramente é un dos máis extensos con esta figura de legislación patrimonial de conservación, penso que é un compromiso radical. Segundo, que hai toda unha experiencia de xestión. Non sei se Manuel despois falará, comentábase na mesa anterior, que levamos con esta declaración de patrimonio desde 2018, estamos en 2025, e salvando momentos puntuais ou algún desacordo, algún problema concreto, a perspectiva global penso que claramente demostra que é posible compatibilizar conservación do patrimonio, dinamización e paisaxe cultural evolutivo vivo. Non só eso, é que é a propia declaración de patrimonio a que recarga de valores ese territorio e permite impulsar a que ideas de vida, ideas de desenvolvemento, de actividade se leven a cabo. Outra das fortalezas, penso que é tamén ese sentimento de pertenza ou ese orgullo, ese proud, esa idea que nos transmiten as veciñas e os vencillos de estar vivindo nun sitio singular e de facelo, ademais, dun xeito coordinado, dun xeito integrado. Aquí somos xa xente con memoria, fai 25 anos a pregunta de calquera veciño ou veciño era parroquia e concello. Hoxe a pregunta é, primeiro eres da Ribeira Sacra, despois dirás. Nunha destas reunións co avaliador, nunha das sesións de debate sobre que era a Ribeira Sacra, estábamos nun establecemento que non vamos a mencionar, que teñía o nome do establecemento, moi coñecido por todos vós, e debaixo Ribeira Sacra. Non poñía nin o concello, nin poñía o lugar, nin a rúa. Esa idea de que este territorio está construído e asumido entre todos, penso que é outra das fortalezas. Outra fortaleza que hai detrás un plan de xestión. Hai un plan de xestión que, a pesar deses problemas globais que antes se falaban do viño e dos lumes e outros que seguramente temos neste territorio, hai solucións singulares gracias a esa singularidade. Si nos dicen fai uns anos que iba a haber axudas por retirar viñedo do medio ou por tratar de unha forma singular a forma singular de cultivar o viño, non a creeríamos. Que ao mellor se fai, hai que facelo mellor, maiores dotacións, todo eso pode ser, pero o certo é que temos unhas axudas que antes non as tiñamos. Punto 2, a asociación da marca con valores, que se traduce despois en produtos agroindustriais ou en produtos de alimentación ou outros produtos, e penso que están explicando claramente a UNESCO que é posible conservar un patrimonio de xeito vivo e presentalo. A UNESCO, además, poñemos os órganos consultivos, quero pensar, que é máis fácil. Na candidatura anterior presentábamos por 3 criterios. Sacralidade, que debería ser o criterio 3, monumentalidade, que debería ser o criterio 4, e territorio, construción do territorio, que era o criterio 5. A candidatura actual, para poñer as cousas fáciles e claras, preséntase coa idea da construción do territorio, que comentaba antes Manuel, esa construción ao longo do tempo que non renuncia a ningunha das épocas históricas que nos fixeron chegar hasta aquí, pero que se presenta no século XXI e que se presenta con un valor extraordinario universal relacionado en como a auga define dende o xeográfico, natural ou cultural e incluso o inmaterial ou intangible, e con 6 atributos que poden ver na página web que especifican punto por punto onde estarían esas fortalezas desa construción de territorio que ven desde esa condición de orixen xeolóxica, diversa no sil do Miño, pero condicionados polo trazado dos ríos principais, polo enorme número de afluentes ou de correntes de auga que discurren e que definen un territorio, definido tamén pola condición de creación da paisaxe, a importancia das parroquias que de alguna maneira veñen do parroquial de Suegoro, que aquí siguen sendo relevantes non só na parte física, sino na parte social, algo que é moi difícil de explicar para a xente de fora, a importancia das parroquias, e hasta detalles máis concretos ou menores, pero tamén relevantes e vencellados coa auga, que a música nacional de Galicia é a muiñeira, a muiñeira das muiñeiras, é a muiñeira de Chantada, e o Lalá Chantada está dentro da nosa zona de territorio. Por certo, felicitar o Conso, como se chama,
a agrupación musical de Chantada, que recuperou a versión original este ano, porque parece ser que a Muñeira de Chantada se estaba interpretando de forma trabucada ou cambiada ou alterada co paso do tempo. É dicir, do natural ao cultural ou intangible, a relación con ese paisaxe de auga que se presentou en Waterscapes en Fontes, unha exposición que anda a circular estes días, estivo no Museo de Arxericia, vai cara a Madrid agora. Todo eso penso que son as fortalezas que, como digo, intentamos, usando términos vínicos, por Lombardía, destilar no que consideramos esencial a peza principal, que é o Ben Ribeiras, o paso destes 1500 anos documentados hasta hoxe, e despois non só esas descripción literarias, sino que eu insisto nalgún número, os planos de catastro en vigor na Ribeira Sacra dicen que dentro do ámbito principal hai 96.000, non sei cantas parcelas, 96.000 parcelas. Desas 96.000 parcelas, a superficie media sigue a ser hoxe menos de 400 metros cadrados. Eso chamábase en documentos medievais cavadura. Cavadura é o que era un mosteiro, lle daba a un labrego para facer de monte a viña, e seguimos mantendo a mesma estructura territorial con toda a complexidade, con todas as dificultades para os habitantes e con toda a riqueza que fai que o que ten viña é un home ou unha muller feliz, e non hai máis que verlles a cara nestes días de traballos duros, pero que compensan esa vida de todo ano que nos fai ese paisaxe tan singular ou tan relevante que, insisto, demóstrase con descripcións, con documentos históricos e demóstrase con números. Penso que este que acabamos de comentar e que tedes, por certo, todos na página web Ribeira Sacra, Paisaxes da Auga, Waterscapes ou Paisajes del Agua. Recomendamos a todos que visiten esa páxina para coñecer máis polo miúdo todo o que conleva esta candidatura, e estamos dispostos a bailar unha muñeiro ou que faga falta cando en xullo sexa declarado Patrimonio da Humanidade este territorio. Facías referencia á visita dos avaliadores, de seguida vamos con elo e a ver en que paso concreto estamos nestes momentos, pero antes, igual conviña, Manuel, explicar ese plan de xestión ao que se fixo referencia antes. Sí, o plan de xestión que incluso na candidatura anterior foi unha parte de éxito, non só non había crítica, sino que había unha parte de informe favorable sobre o plan de xestión. O que pasa era probablemente o que máis medo nos daba ao principio. Os plans de xestión tradicionalmente nas candidaturas de Patrimonio Mundial era algo que se facía a posteriori, se presentaban a candidaturas e justificaba o valor universal excepcional e se comprometía o Estado parte e os organismos xestores a facer un plan de xestión. Bueno, nós xestionamos na Xunta de Galicia outro ben patrimonio mundial que é a Muralla de Lugo. Estamos agora facendo o plan de xestión, o sea que levamos anos coa muralla. Tamén é certo que a Muralla de Lugo, o que fai a Xunta de Galicia na xestión é conservar a Muralla de Lugo, non utilizala para outras cuestións de desenvolvemento social, cultural ou incluso turístico, que non entra dentro da xestión da muralla. E agora mesmo é imprescindible ter un plan de xestión cando presentas unha candidatura. O que fixo a Xunta de Galicia foi non só facer un plan de xestión, sino dotarse dun órgano de xestión, que, na miña experiencia, é quizá máis difícil que facer o plan. É decidir quen asume xestionar o plan. Os plans de xestión, con Mario participamos, coñecemos un plan de xestión de algún outro ben patrimonio mundial, teñen unha eiva moi importante, un punto débil, que é cando hai que asignar responsabilidades e investimentos a xente que ten que xestionar. O plan de xestión da Ribeira Sacra parte dunha comisión interdepartamental. Unha comisión interdepartamental que crea a Xunta de Galicia, hai un decreto que está publicado no Diario Oficial de Galicia, co cual non é unha entelequia, non é algo que se vai facer, é algo que está feito, que ten anos de experiencia, reúnese pois unha ou dúas veces ao ano, en a que participan todas as áreas, todos os departamentos da Xunta de Galicia que teñen algún tipo de responsabilidade dentro do territorio protegido, dentro da Ribeira Sacra. E cada unha desas departamentos da Xunta de Galicia dentro desas áreas van facer o que é propio deles, o que teñen a súa competencia, pero un con objetivo común, que é salvagardar o valor universal excepcional desa paisaxe.
Eu creo que ao mellor é un pouco de presunción neste momento, non o podo asegurar, pero creo que é o único estamento da Xunta que de forma coordinada traballan todas as consellerías, todas as direccións xerais que teñen que ver con un territorio sobre unha mesma mesa con un obxectivo común. Non é que a Consellería de Cultura vai salvagardar as flora, ao patrimonio natural da Ribeira Sacra. Deso se vai encargar Patrimonio Natural. Pero o patrimonio natural, que é a súa competencia, o vai facer dunha forma específica e singular vinculada co valor universal excepcional. Da mesma forma fará paisaxe, fará vivenda, fará enerxía, de algunhas formas, en algún caso é protexendo, salvaguardando, en outras é promovendo, dando axudas, axudas específicas, axudas particulares. O que se estableceron foron uns obxectivos operativos dentro dese plan de xestión que o que se fixo na nova candidatura é adaptalos ao ámbito que é un pouco máis pequeno, porque non temos xa esos ámbitos, e aos atributos que se estaban expoñendo como sustentadores, como testemunhos do valor universal excepcional. Pois hai algúns obxectivos operativos que teñen máis que ver coa auga. En ese caso estamos encomenzando, pois, por exemplo, buscando conxuntos de muiños, espacios vinculados directamente con ríos naturais, espacios vinculados con fontes, que o obxectivo é estudalos, analizalos, facer un plan director ou un proxecto de actuación sobre esos espacios, facer un inventario de todos esos espacios e de todos esos obxectivos, dos camiños tradicionais, de algúns elementos. E outros traballos, por exemplo, a salvagarda e a conservación do patrimonio monumental, pois desde o ano 2017 especificamente se está facendo nun plan dentro do plan de xestión, que é no que compete a Dirección Xeral, un plan específico de conservación do patrimonio, no que hai cantidades moi grandes investidas, creo que de memoria agora falo de 8 millóns de euros en restauración de monumentos dentro da Ribeira Sacra, que se van seguir facendo. Pero a Dirección Xeral de Patrimonio non intervén só nos monumentos da Ribeira Sacra, intervén nos monumentos de Galicia. Pero dentro do seu programa de investimentos no patrimonio construído de Galicia ten un obxectivo específico que vai seguir tendo e que vai manter, porque o di o plan de xestión e porque vai ter que dar conta, igual que as outras direccións xerais no órgano de xestión, sobre ese patrimonio cultural. Remato, en ese órgano de xestión están representados os concellos, están representadas as dúas diputacións, van a estar representados os veciños, como explicaba antes Gago. Pois sobre todas esas persoas que participen aí, os veciños, os concellos, as diputacións, van coñecer de primeira van ter voz nesa mesa e van poder opinar, e van poder propoñer, e van poder coñecer ou de alguna forma dirixir, orientar esas actuacións que van a estar coordinadas a través dese órgano, que é un órgano transversal dentro da administración, que nos decía o evaluador outro día que debería ser a forma que deberíamos traballar nas administracións e que desgraciadamente ás veces parece moi difícil. Bueno, se sirve de exemplo logo para outras intervencións así destas características. Citaba Mario Crecente a visita dos avaliadores, recentemente estiveron por aquí, con moito secretismo, non soubemos nin por onde, nin que días exactos, pero en todo caso tiveron a ocasión de coñecer en primeira man paisaxe, monumentos e demais. Como foi esa visita e que nos queda a partir de agora ata chegar a meta en xullo? Hai que decir aquí que Manola é moi respetuosa porque fixo a chamada oportuna o día que estaba o avaliador ou os avaliadores sobre o TRB, pediuselle, por favor, como nos piden a nos, que non se divulgara. Unha das condicións que pidicomos para estes procesos é que cando se fan as visitas in situ, aparte de que eles falan coa xente, etc., pero non queren que haxa difusión en medios de comunicación. Como dixo Manuel ao principio, a visita dos avaliadores foi fai xa unhas semanas. Como suele suceder, ou eso nos parece a nós, pero non só a nós, sino os técnicos do Ministerio, a Ribeira Sacra contase moi ben ela sola, nos axudamos a que se conte, nesta ocasión, ademais, con bastante relación con distintos axentes locais, personas, traballadoras, traballadores, bueno, de todos os, penso, moi representativo de todos os sectores que podamos imaginar, e a impresión que penso que se levaron os avaliadores é boa. Eles fan unha parte do informe, é dicir, refírense a cuestións relacionadas cos límites
por que trazamos esa liña concreta da zona ribeiras, explicámoslle por que era, explicámoslle tamén que para chegar a esa liña unha serie de traballos previos, explicouse tamén que a nivel de documentación hai un sistema de información xeográfica específico para a Ribeira Sacra, non é usual que así sexa. Explicouse tamén como se producen as zonas buffer, as zonas de amortecemento, de onde veñen, por que razón. Tamén se falou de temas de conservación, falouse tamén de temas de participación, por eso el tivo entrevistas con bastante xente de Ribeira Sacra, e veo en directo que estaba a suceder, e como digo, el emite un informe. Agora vai haber nas próximas semanas o que se chama o panel, que é unha especie de exame que se nos fará en París na sede de ICOMOS sobre dúbidas que podan ter da candidatura. Xa enviaron un escrito pedindo máis documentación ou aclaracións que xa foi remitido en tempo e forma. Ao mesmo tempo, supoñemos que a Unión Internacional de Conservación da Natureza estará tamén facendo un informe sobre o territorio. Esperemos que con máis fortuna que na ocasión anterior, que non haxa confusión de ámbitos, que é o que realmente sucedeu. No caso anterior, o informe da IUCN deulles coincidir co informe que fixeron para a Reserva da Biosfera Ribeira Sacra, Serras do Ourive e o Caurel, e confundiron os ámbitos, e polo tanto o confundir os ámbitos que son como 20 veces ou 15 veces o noso, xurdiron cousas que claramente non están no noso ámbito. Entón, nada, desexemos que acerten co ámbito que propoñemos e que chegue ese informe. De aí salirán un informe final dos órganos consultivos, incluso poden pedir máis aclaracións a principios de ano, e un pouco antes do comité saberase o informe final de ICOMOS e de IUCN previo á celebración do comité. Como digo, son informes consultivos, como digo, deciden as 21 embaixadoras e embaixadores, e aí confiamos no noso embaixador ante UNESCO e no Ministerio de Cultura e os seus equipos para que, igual que se comprometeron con nos todo este plazo e este tempo, se comprometan tamén no momento definitivo que é o comité. Lembrar tamén o que decía Manuel Chaín, singularmente España non presentou ningunha candidatura nos 3 últimos anos, e non será porque no Estado español non hai un montón de bens na lista indicativa, é dicir, esperando para ser patrimonio mundial. Isto tamén fala da complexidade, do difícil que é chegar hasta aquí, chegar a este punto. Entonces, bueno, resumindo, quédanos un panel en novembro, o seu petición de información complementaria que pode chegar ou non a principios de ano, informe final en torno a maio, xuño, depende un pouco deles, antes de que se celebre o comité de Busan de xullo 26. Bueno, a ver se os coreanos nos sitúan no mapa. Os que sitúan, gracias ao camiño. Bueno, penso que había alguén aquí dun albergue que me contaba pola mañá, empecéume a desgranar nacionalidades. Unha das nacións, claramente, é coreanos. E se mirades a lista de coreanos que veñen a facer o camiño, sempre están nos primeiros postos. O sea que, para ese punto, trátanos ben aos coreanos, nunca se sabe se van a ser opinadores. Bueno, menos aproximan onde están. Pero sí, eu penso que os coreanos xa nos aproximan, e se veñen a facer o camiño de inverno, moito millón. Bueno, Mario, contanos que quedan aínda, sobre todo moito tema burocrático, pero aínda quedan pasos por dar a esta candidatura. A pasada semana tiveron ocasión de falar dela en Roma, non? E viñeron con boas impresións, que esas boas impresións chegan polo feito de que sexa a única candidatura que representa ou que presenta España, ou por qué? Bueno, eu creo que o Consello a semana pasada en Roma estuvemos excepcionalmente nunha celebración dun Consello de Patrimonio Histórico Español fora do territorio nacional ou fora da península, porque en realidad o Consello foi un territorio nacional, porque como non é un órgano nacional tense que reunir un territorio nacional, e afortunadamente tuvemos a oportunidade de conocer as embaixadas, tanto a Embaixada de España ante a República de Italia e ante a Santa Sede, co cual, bueno, a verdad, para min é unha cuestión excepcional que non creo que na miña vida de funcionario pudera soñar que fora eso. A candidatura é da Ribeira Sacra, pero a candidatura ahora mesmo é tan do Estado español como da Xunta de Galicia, como de todos os españoles, de todos os galegos, desde logo de todos os da Ribeira Sacra. España só pode presentar unha candidatura. Na presentación desa candidatura, na parte institucional, me consta, en Roma así o dixo o ministro,
E o representante do Ministerio de Cultura está tan comprometido como pode estar a Xunta, as dúas diputacións e os 26 concellos que o teñen manifestado moitas veces xa aquí nestes foros. O compromiso está. Si conseguimos, que creo que vamos conseguir en xullo a candidatura, a Ribeira Sacra vai ser unha candidatura de toda a humanidade. É que o que non se pode a Patrimonio Mundial non é unha liga, e non somos equipos de fútbol distintos que nos enfrentamos. Unha vez que o Estado español decide levar unha candidatura, é a única que leva. E con esa candidatura, se lle coincide a un andaluz estar no comité, pois o vai defender como unha candidatura propia. Eu creo que en eso non hai. E non pretendemos ser mellores que outros países. O sea, non vamos competir con ninguén, non nos vai gañar ninguén. Só competimos contra nós mesmos, contra o traballo que temos feito, que pensamos da mellor forma posible, da forma máis sensata posible, que é demostrar un valor universal excepcional. E non lo creen ou non lo creen. A ver se os convencemos logo e ven esa declaración para que estamos na conta atrás. Como decíamos, queda moito foro por diante, así que grazas pola atención e de seguida continúan máis ponencias.